Pois moi bo día a todas e a todos. Estamos aquí Belén Bermejo máis eu para presentar o ciclo deste ano de Lugares e Órganos, un ciclo importantísimo na nosa cidade que sirve pois para xerar cultura e para poñer en valor o enorme patrimonio que ten Compostela como cidade de órganos diferentes, pero moi importantes, que están restaurados. Fíxose un esforzo moi grande hai anos por poñer e recuperar ese enorme patrimonio que vai ter lugar entre o 24 deste mes e o día 3 de setembro, que percorrerá pois moitos dos órganos dos que falaba. Sabedes que este ciclo forma parte xa a segunda edición que se fai no mes de agosto, un pouco condicionado polas circunstancias. O ano pasado non se puido facer na súa época habitual, que é a Semana Santa, por razóns obvias da pandemia, trasladouse para agosto, e este ano quixemos repetir e incluílo pois, dentro da programación do Festival C, que é un programa que tamén puxemos en marcha o ano pasado con Compostela Cultura, a través do auditorio e da acción cultural do Concello, e que está, pois, a verdade, funcionando moi ben, e que, pois, neste caso tamén de Lugares e Órganos está incorporada a esa programación. Sen máis, pasolle a palabra a Belén para que vos detalle con máis polo miúdo pois este programa cheo de cousas bonitas, de intérpretes fantásticos que van a enriquecer moitísimo a nosa oferta cultural. Pois moitas grazas, Mercedes. Presentamos entón un poquinho detalle da programación desta sexta edición do ciclo de Lugares e Órganos. Unha edición que sae adiante, hai que dicilo novamente, grazas ao esforzo da Concellaría de Acción Cultural, de todo o seu persoal, e tamén do compromiso das formacións que participan neste ano en condicións que non son fáciles para ninguna das programacións culturais que se queren sacar adiante, pero a pesar de todo consíguese novamente traer este novo programa. Contamos este ano tamén, como sempre foi a nosa intención, cunha programación arredor dos órganos de Compostela, pero conformada na súa totalidade por producións que son creadas en exclusiva para os órganos da nosa cidade, creando un concepto case exclusivo para ser interpretado nos órganos e nos espazos históricos da cidade de Compostela. Temos 9 citas este ano, entre concertos, espazos de conversa, música ao vivo, temos incluso a proxección dunha película na Sala Numax. A programación conta pois con artistas do talle de Corina Marti, do compostelán Fernando Buide, a italiano-argentina Diana Baroni, Marco Brescia, en fin, toda unha serie de figuras de primeiro nivel que interpretarán programas que van dende a música antiga ata música contemporánea, música de corte tradicional, en fin, unha serie de programas variados, dende logo axeitados, cada un deles ao espazo onde vai ser interpretado e tamén ao instrumento no que vai ser interpretado cada programa. Comezamos o 24, co primeiro dos concertos, con Corina Marti, unha intérprete de órgano experta en instrumentos de tecla antigos, que non estará soa, estará acompañada por unha arpista e por unha cantante nun concerto en Santa Clara, no órgano de Santa Clara, no que ela xa actuou hai algúns anos, e no que proxecta incluso facer en breve unha grabación, porque foi moita fascinación que ese órgano despertou nela. O día 25, mércores, estaremos nun espazo que xa é para nós tamén un pouco emblemático, que é o coro alto do Museo do Pobo da Igrexa de San Domingos de Bonaval, que é unha parte do Museo do Pobo Galego, un espazo evocador, porque noutros tempos houve un órgano que desgraciadamente non existe,
pero por ese carácter evocador decidimos facer ali un espazo de música e conversa co organista Marco Aurelio Brescia, que vai facer unha amena charla. Conversaremos con el sobre aspectos relativos ao órgano colonial, é dicir, o órgano, as relacións musicais do vello e novo continente a través do instrumento do órgano. Ademais, teremos música ao vivo, el mesmo tocará, non temos ali órgano, pero sí tocará un instrumento antigo de tecla, un clavicordio. Ademais, avanzará o que será a programación ou a música do día seguinte no concerto con Diana Baroni, nun proxecto Dous Mares, músicas entre dous mundos, un proxecto donde se misturan as influencias musicais mutuas entre ese antigo e o novo continente, entre a península ibérica e toda a cultura musical que se desenvolveu en Latinoamérica a partir dos descubrimentos con influencias mutuas, cunha formación, ademais, que simboliza tamén esa mestizaxe, porque van participar tanto organista Marco Aurelio Brescia, como artistas convidados, Rafael Güell, que é mexicano, Diana Baroni, que é argentina, e ademais colaborarán con músicos galegos. Entre eles temos aquí o músico Andrés Díaz, tamén experto e colaborador do programa, moi coñecedor do patrimonio organístico galego, o contrabaixista cubano, pero afincado aquí en Galicia, Xosé Manuel Díaz, en fin, unha mestizaxe tamén a nivel interpretativo. O 31 terá a súa quenda o organista, compositor compostelán Fernando Buide, que é unha das nosas grandes personalidades musicais, que terá o seu espazo en San Paio de Antaltares, cun programa feito tamén a medida dese órgano, no que ademais vai estrear unha obra composta por el mesmo. E o día 3 pechamos a programación de concertos co programa Ecos, que é un proxecto do guitarrista galego coa súa formación, Rafa Fernández, donde no espazo da Igrexa da Universidade de Santiago, donde se misturan música ambiente con videocreación ao vivo. Un espectáculo de imaxe e música moi recomendable. Como sempre, toda esa programación de concertos está adobeada con outras actividades paralelas, pois continuamos coas matinés, as matinés que é un espazo, matinés 20 minutos, un espazo breve de música, pero para ser vivida moi cerca do intérprete, moi cerca do órgano, nos coros altos onde se ubican estes instrumentos, aos que rara vez se ten acceso, con aforos máis reducidos do habitual, e, na situación que vivimos, pois máis reducidos aínda, donde teremos oportunidade de vivir de cerca dous órganos, o órgano de Igrexa de Ánimas e o órgano de San Francisco. E ademais da man dos organistas que habitualmente tocan neles, María José Cerviño en Ánimas e David Maceira no órgano de San Francisco. O órgano sae novamente á rúa nesa iniciativa que temos de deslocar un pouco a programación, sacala do contexto habitual que son as igrexas, sacalas a través da cidade, a través de establecementos comerciais e de outras iniciativas que imos desenvolvendo. Temos, como avanzaba antes, unha proxección dunha película no Cinema Numax. É unha película no seu momento, nos anos 60, considerada de serie B, con baixísimo orzamento, pero que co tempo se convertiu nunha película de culto, donde, curiosamente, o órgano, a música para o órgano e o oficio da organista ten un papel estelar. É unha película absolutamente sorprendente e moi recomendable. Ademais, continuamos con espazos de conversa en establecementos da cidade. Esta vez estaremos no establecemento de Carmen Díaz Estilista, que nos cede as súas instalacións para manter unha conversa con Diana Baroni e Rafael Güell ao día seguinte do concerto en Ánimas, para que sigan falando das súas músicas, da súa cultura e ademais facendo música ao vivo. E continuamos tamén coa iniciativa da exposición de fotos de
Temos aquí unha de órganos e concertistas que foron pasando polos nosos órganos ao longo destas edicións en diferentes escaparates e interiores de establecementos comerciais. E, bueno, pois, basicamente, estes son os contidos resumidos da programación deste ano. Bueno, en todo caso, repetir o que xa dixo Belén, ¿no? Que este é un festival ou un ciclo de primeiro nivel con un repertorio moi amplo, moi variado, que teremos pois, a oportunidade de escoitar esa peza composta exclusivamente por Fernando Buide no seu concerto en As Pelayas, no órgano de San Paio de Antealtares, o día 31, que ese repertorio, como decía, pois vai dende prácticamente as orixes da música medieval ata hoxe, non? Ata a creación máis contemporánea, non? E que está totalmente consolidado e que bueno, que é certo que seguimos condicionados polas circunstancias que estamos vivindo. Por suposto, se vai a aplicar pois todos os protocolos que establecidos por las autoridades sanitarias, guardando as distancias e os aforos correspondentes a cada espazo, non? E que probablemente pois, o máis importante de todo iso é que a singularidade de cada órgano, non? de Santiago provoca, non? Incita a exclusividade que ten este festival, non? Porque ali pois, eses organistas pois pensan nas condicións de cada un deles para poder ofrecer un programa singular, non pensado exclusivamente para... Claro, e lonxe de ser unha eiva, eso é algo que lles motiva para traballar nos nosos órganos, que, bueno, é algo importante. Non sei se hai algunha pregunta. Sí. Sara, a ser, dice, ¿pueden ustedes valorar más en profundidad el desarrollo del Festival TEC? Para las actividades de esta semana están todas las entradas agotadas. Las actividades de la semana pasada colgaron todas el cartel de completo. A ver, eu creo que a día de hoxe que estamos, xa pasamos o ecuador do festival, podo decir que está resultando moi ben, que está tendo moito éxito. A proba foi onte en Mazarelos, que o espectáculo de música, danza, DJ que houve ali, pois estivo completo, prácticamente completo. Creo que en liñas xerais está funcionando moi ben. É certo que como todas as actividades son en espazos abertos, o tempo está acompañando, que creo que hubo, pois a semana anterior non, a primeira, pois sí que hubo que cambiar algunha actividade de sitio, xa estaba previsto algo de circo, pero en líneas xerais eu creo que ben, non podo afirmar que este todo completo, quero dicir que estén todas os convites cubertos, pero sei que hai actividades que sí que estiveron cubertas. Hai disponibilidade da próxima semana, co cual pois eu estou moi satisfeita da programación que estamos ofrecendo e o que está supoñendo para a cidade, non? Unha cidade que está neste momento pois xa de xente, moitos visitantes que tamén están disfrutando destas actividades. Outra Sara, ¿puede la alcaldesa en funciones valorar las polémicas palabras del secretario de Organización José Antonio Quiroga? El alcalde de Ames ha pedido que dimita o que lo cese Gonzalo Caballero. ¿Usted qué opina? Eu non vou entrar en estas cuestións. O que teño moi claro é que o presente e o futuro do Partido Socialista en Galiza, do PSDG, pasa pola unidade e, polo tanto, creo que temos que traballar unidos para poder seguir adiante, non? Non vou entrar en polémicas.
Listo, Calisto.